Buenas noches, ¿qué tal? Bienvenidos a Espacio Abierto. Hoy analizamos la actualidad ferrolana y lo hacemos con el portavoz del Bloque Nacionalista Galego de Ferrol, Iván Rivas. Muy buenas noches y gracias por venir. Hola, boa noite e grazas por convidarme unha vez máis. No pudimos, por tiempo, poder hacer una entrevista antes de finalizar el año, así que la primera pregunta es que me haga un pequeño balance de cómo cree que fue el pasado 2025 en la ciudad. Bueno, eu creo que o balance que podemos facer do ano 2025 non deixa de ser equivalente ao que podemos facer do ano 2023 e do 2024. Creo que é certo que hai unha mesma liña política que está desenvolvendo o goberno local desta cidade e que desde o noso punto de vista considero que é unha política anacrónica, no senso de que non responde á realidade e ás demandas que ten unha cidade como Ferrol a estas alturas do século XXI. Se siguen desenvolvendo modelos de urbanismo propios da burbulla inmobiliaria do século XX, como acontece no Sánchez Aguilera, ou se prioriza o vehículo particular. ¿Cree que va a comenzar ese proyecto del Sánchez Aguilera antes de que termine esta legislatura? Non son adiviño, o que sí Pero creo... bueno, sí conoce los trámites, burocracia y todo eso. Sí, a día de hoxe estamos na fase de exposición pública do proxecto de urbanización. A miña intuición é que ese proxecto pode levarse adiante, en todo caso, desde un punto de vista do desenvolvemento das súas redes de infraestructuras, algo similar ao que aconteceu no Bertón, pero que no momento actual non existe unha necesidade de vivenda, e menos de vivenda libre, nunha cidade como Ferrol, senón é porque existe detrás unha vontade especulativa. Por tanto, creo que é un mal proxecto para a cidade, porque o que nos están propoñendo é nun espazo fundamental para a cidade a construción de 460 vivendas libres, é dicir, fora do alcance da maioría da xente que ten realmente unha necesidade de vivenda na cidade de Ferrol e un gran contentor comercial. Por tanto, creo que é un mal proxecto para esta cidade. Nos propuxemos xa hai tempo a reconversión dese espazo nun gran pulmón verde para a cidade que conectara os barrios da Magdalena, Canido e Catabois e que ademais reduciría os custes de urbanización dese espazo. O goberno do Partido Popular considera que... Destacan las zonas verdes y tamén esa parte arbolada. Sí, obviamente, imagino que non pretenden dar asfaltar todo e encher todo ese espazo, que son moitos metros cuadrados de alquitrán, pero claro, o que se nos está propoñendo creo que dista moito das demandas que hai a día de hoxe para a cidade e, como digo, están rescatando un modelo urbano que na orixe do proxecto responde a aqueles criterios que había a finais do século XX, que era a especulación inmobiliaria. Hablaba del Bertón y allí también está esa residencia en la que ustedes aprovechaban desde el Bloque Nacionalista Galego para pedir una gestión 100% pública. Sí, bueno, porque creo que é outra das características da política do Partido Popular ao longo destes anos que consiste en adelgazar a administración pública e privatizar todo aquilo que é privatizable. E creo que antes falábamos dun tema moi sensible, como é o acceso á vivenda, e agora creo que estamos a falar de outro tema que tamén é moi sensible, como é a situación de dependencia das persoas maiores, neste caso na cidade de Ferrol, onde a demanda creo que supera con moito a oferta que desde a administración pública se está a facer, e creo que se está permanecendo impasible diante dunha situación que está chegando a uns límites que son totalmente inaceptables, non só porque non haxa centros públicos como residencias ás cales poidan acceder as nosas persoas maiores, senón porque a atención á dependencia é inviable. As persoas teñen casi imposible acceder ao sistema de dependencia público, tanto polo procedimento como polos requisitos. E creo que, diante desta situación, a actitude que mantén o Partido Popular é, creo que, como mínimo, insensible diante dunha problemática que, como decía antes, creo que cada vez se vai facer máis gravosa e máis aguda na cidade de Ferrol e no conxunto do país, non?
Si hablamos del 2025, otro de los proyectos que se inició a finales fue ese inicio del derribo del muro del Arsenal Militar de Ferrol, un acto en el que mandaba ese mismo día un comunicado diciendo que esta era una idea del propio Bloque Nacionalista Galego y en el que echamos en falta que estuviese presente allí. Bueno, a ver, o noso comunicado ou a visión que eu podo dar ao respecto dese proxecto, por unha parte, positivo no senso de que creo que se rompe a inercia ao respecto de que se pode facer algo, é dicir, até agora parecía que esa muralla era intocable, pero creo que o que se nos está a propoñer é fraudulento desde a perspectiva de que o que se nos está a propoñer é a sustitución desa muralla opaca por unha verxa e ademais con alturas que moitas veces é cuestionable que podamos ter un acceso simplemente visual porque vai superar os 2 metros en algúns dos seus tramos. Outros medio metro. Claro, quero decir que é moi relativo esa suposta conexión visual, que é o que se nos está a vender. E segundo, creo que eso, en todo caso, debe ser un paso intermedio, porque o fundamental non é ter unha percepción visual do que hai aí detrás, sino que o fundamental é que todo ese espazo que sempre dicen que tiña unha calidade urbana e arquitectónica excepcional, a conexión co mar da cidade de Ferrol debe ser o obxectivo e, por tanto, necesitamos incorporar eses terreos á trama urbana. Se cadra, non é necesario facelo de maneira integral a día de hoxe, pero si é necesario avanzar en ese proceso e que se vaya facendo de maneira progresiva. E o que nos está a propoñer o Partido Popular é simplemente iso, a sustitución de parte desa muralla por unha verxa. Por tanto, eu non lle chamaría derrubo da muralla, senón reforma da muralla. E despois creo que é outro aspecto que, bueno, hai que salientar, non? E é que estamos a falar dunha infraestructura, por chamarlo de alguna maneira, de propiedade estatal, e diante da cal a administración estatal non pon un euro, non? Creo que isto tamén debería ser, cando menos, susceptible dun mínimo debate, porque, claro, que sexamos os veciños e veciñas desta cidade, os que teñamos que asumir xunto cos galegos e as galegas o coste íntegro desa reforma tan parcial, sin que ademais poidamos realmente conseguir os obxectivos que pretendemos, pois bueno, un pouco contradictorio tamén, ¿no? Señala que es una cuestión que se tiene que llevar a debate y otra que está siendo también muy debatida es el pleno extraordinario celebrado en la pasada semana. El pasado miércoles se celebra un pleno extraordinario para aprobar definitivamente los presupuestos de Ferrol para 2026, un pleno que estuvo marcado por esas reivindicaciones por parte de los bomberos y también por los problemas en el ruido. ¿Cómo vivió esa sesión en la que, recordemos, los grupos de la oposición, debido a la situación que vivieron los bomberos, así como por ese receso que se llevó para solucionar los problemas de sonido, decidieron abandonar tanto el Partido Socialista, Bloque Nacionalista Galego y Ferrol en Común el pleno antes de votar esos presupuestos? ¿Cómo vivieron esa situación? ¿Por qué tomaron esa decisión? ¿Y qué le parece la situación de los bomberos? Bueno, un pouco tamén, como decía ao principio, eu creo que levamos case que 3 anos de goberno onde se está desenvolvendo unha política de personal que é tendente a constreñir o funcionamento da administración pública, precarizar as condicións laborais dos funcionarios e das funcionarias e externalizar servizos a empresas privadas. Ao mesmo tempo, se incrementa o gasto en contratar persoal directivo e asesores que están a servizo exclusivamente do goberno. Esa situación que se leva producindo desde o inicio do mandato creo que xerou entre os traballadores e as traballadoras municipais unha sensación de hartazgo e que ten como fase culmen ese proceso de aprobación da RPT onde os grupos políticos fomos totalmente excluídos do seu debate. E creo que o que leva
aos bombeiros a facer explícitas unhas reivindicacións e, sobre todo, sumado a todo isto, unha actitude, creo que displicente e autoritaria do alcalde, que diante das súas demandas non só non nos escoita, senón que lles di que vai ter encontros que despois non desenvolve, e que é lóxico e normal que indignen a estes traballadores municipais. Non parece moi aceptable que non parece moi aceptable que se cachee a ninguén para entrar a un pleno municipal, ¿no? Hemos preguntado a la concejala Susana Sanjurjo sobre esta cuestión, tanto la identificación como el posterior cacheo que se les hizo, y señalan desde el ayuntamiento que esto es una gestión que se suele hacer por problemas de seguridad. Porque non parece, como digo... O sea, quiero decir, no es una excepción. Home, unha excepción desde o punto de vista de que se fai con personal funcionario. É dicir, os bombeiros forman parte da administración local como traballadores municipais. Como digo, eu creo que non parece moi normal ou moi aceptable desde un punto de vista democrático que para acceder a un edificio público e para asistir a un pleno municipal teñas que pasar por un filtro onde te cacheen, te identifiquen e case que fagan un exame personal para que poidas acceder a algo ao que tes dereito, que é a participación en o principal foro de debate que ten a cidade. E se sumado a isto, nese contexto, e diante das reivindicacións, neste caso dos bombeiros, e diante de que o resto de grupos políticos, que independentemente de que teñamos a representación que teñamos, temos tanta legitimidade política como ten o Partido Popular, e estamos a pedir ali o conxunto de grupos políticos que suspenda ese pleno para, cando menos, escoitar aos traballadores, neste caso aos bombeiros, e diante deso o alcalde da cidade se nega en rotundo a facelo, pois, obviamente, cando menos, desde o Bloque Nacionalista Galego, non podíamos seguir participando dese debate polas formas, polas maneiras e, como digo, por unha actitude que creo que debería empezar a correxir e, sobre todo, nas consecuencias que ten desde o punto de vista da política práctica, non? Que un pouco explicaba ao inicio desta intervención. Desde el propio gobierno local decidieron continuar, dieron luz verde a estos presupuestos que sabían que no iban a contar con el apoyo de la oposición, y como tenían la mayoría absoluta, los presupuestos entraban en vigor ya en la pasada semana, el pasado viernes. ¿Qué va a suponer estos presupuestos para este año? Bueno, eu creo que estes orzamentos, como os anteriores, son uns orzamentos antisociais, en parte por algunha das cuestións que estou a mencionar a día de hoxe, porque obvian necesidades tan básicas como a atención á dependencia que antes facía mención, porque necesidades do día a día que temos todos e todas, como é a xestión do transporte público na cidade, que é cada vez máis precaria, ou mesmo a remodelación da estación de autobuses para que poida funcionar con regularidade, é algo que nin se menciona, e antisociais porque unha das características fundamentais da política económica e dos orzamentos municipais do Partido Popular durante estes 3 anos foi subirlle as taxas, os prezos públicos e os tributos en xeral á veciñanza desta cidade. E todo isto para desenvolver outra das características que teñen estes orzamentos, que é a privatización de servizos. Isto vai orientado a poder pagarlle a parte privada de Mafesa a compra da súa participación na xestión pública do auga sin pedirlle ningún tipo de explicacións, vai orientado a pagarlle sobrecustes ao Urbaser sin que se lle exixa a devolución do que nos ten cobrado de máis pola taxa de Sogama, ou a parte dos beneficios que terían que revertir polo acordo que ten desde o momento en que se xestiona ese servizo, por certo, a día de hoxe que sigue sin contrato, ou ben vai orientado a que paguemos todos e todas este tipo de cuestións cando o Ministerio de Defensa e a Autoridade Portuaria siguen sin aportar un só euro a prestación de servizos na cidade. E, por último, creo que son uns orzamentos que, como os anteriores, son fraudulentos
fraudulentos porque durante todos estes anos e en cada un dos orzamentos se nos di que se van a facer determinado tipo de investimentos que despois non se fan e se repiten. Non é unha cuestión xa de que votemos en falta, que votamos en falta moitas cousas, votamos en falta compromisos adquiridos como a rehabilitación da Casa de Carballo Calero, o pabillón de OIES de Ferrolvello, a renovación dos mercados, tanto de Caranza como o de A Magdalena, o de Recimil. Bueno, votamos en falta moitas cousas, pero eu son consciente de que non se pode facer todo. O problema non é que non se poida facer todo, o problema é que os orzamentos do Partido Popular, fundamentalmente, levan 3 anos centrándose en dous aspectos, que é a suposta cidade do deporte e abrir Ferrol ao mar, e do resto non hai nada. Levamos 3 anos obviando as necesidades diarias de todos e de todas nós e as necesidades básicas que teñen os veciños e veciñas desta cidade. E as partes que se incorporan, os proxectos que se incorporan, non se executan e se incorporan ano tras ano nun orzamento, no seguinte, e isto despois se traduce en que os niveis de execución deses orzamentos son ridículos, non chegando incluso nin ao 8% de execución do que se di que se vai facer. É dicir, o Partido Popular e o alcalde da cidade está enganando a xente, porque lle di que vai facer cousas das cales non chega a facer nin o 8% que di. E por iso digo que estes orzamentos, en parte, son uns orzamentos fraudulentos. Me gustaría ahora centrarme a nivel nacional con este reparto, esta financiación que está llevando a cabo el Gobierno central. Alfonso Rueda salía unos días diciendo que con esta financiación Galicia queda a la cola. Bueno, eu creo que si Galicia está a la cola, como dice o presidente da Xunta, no que ten que ver co sistema de financiación, sustancialmente en parte pola actitude que mantivo o Partido Popular diante de todos os debates que se teñen dado en relación co sistema de financiamento. A proposta que se está a facer a día de hoxe... Podría hacer algo el BNG, que está aí... O Bloque Nacionalista Galego leva moito tempo facendo unha proposta que consiste en mudar o modelo, o sistema de financiamento e ir a un modelo basado no sistema de concerto. Non por nada, sino porque consideramos que é o modelo máis xusto e o que, ademais, permite a cada un dos seus territorios ter a capacidade para decidir que fai co diñeiro que recada. Non parece moi lóxico que, por exemplo, do 100% do IBI que recaudamos en Galiza, o Estado se quede cunha parte sustancial, a día de hoxe máis do 50%, e que nos devolva a parte que considere oportuno. A proposta que se está a facer por parte do Goberno do Estado é incrementar esas porcentaxes dos grandes tributos, pero ao mesmo tempo está modificando variables que nos perxudican como a dispersión, o illamento e o envellecemento. Por tanto, a proposta que se fai a día de hoxe non muda o modelo, pero o que está a propoñer o Partido Popular tampouco resolve o problema. O lóxico sería que teñamos un debate onde todos e todas nos fagamos responsables tanto do que ingresamos como do que gastamos. E por eso, que sexamos nós o que recaudemos o 100% dos tributos no noso país e despois, a través dun acordo, dun convenio, cedamos á administración estatal aquelo que sexa necesario para prestar servizos de carácter común, parece que sería o máis lóxico e o máis xusto para todos e para todas, ¿no? De otra cuestión también me gustaría preguntarle, que ha estado marcada el 2025 y que preveo que esté también marcada en este 2026, es el transporte. Digamos que el pasado año se celebraba esa manifestación masiva aquí en Ferrol pidiendo un tren propio del siglo XXI. ¿Cree que va a haber avances con respecto ya no solo a este tipo de transporte, esa estación de autobuses, como tanto han demandado desde el Bloque Nacionalista Galego, el estado en el que se encuentra? También aprovecho porque hace poco pedían al Estado la reparación integral de la FE13. A ver,
en primeiro lugar, eu creo que esa manifestación a que faz mención, creo que para estar orgullosos e orgullosas da resposta social desta cidade e desta comarca diante dunha reivindicación que casi podemos calificar como histórica na cidade de Ferrol e histórica dentro das demandas do Bloque Nacionalista Galego. Segundo, me preguntas se vai haber avances. Non é que poida haber avances, é que ten que habelos porque a demanda social é cada vez máis insistente e porque a situación creo que é insostible. Pero para que haxa avances ten que haber compromiso de todas as administracións públicas, fundamentalmente no que ten que ver co tren e coas infraestructuras da administración estatal, asumindo os compromisos que adquiriu tanto coa sociedade, cos veciños e cas veciñas, con ese colectivo que se ten formado para facer estas reivindicacións e cos grupos políticos para resolver as alegacións do bypass de Betanzos, desenvolver ese proxecto de modernización e que nos permita incrementar ou reducir os tempos de viaxe e ao mesmo tempo incrementar as frecuencias e o número de servizos e compromisos por parte da administración autonómica que é quen ten a competencia para a xestión do transporte público por estrada, para poder manter... El tren é a nivel estatal. O tren é a nivel estatal, é o que estou dicindo, compromisos a nivel estatal coas infraestructuras ferroviarias e compromisos a nivel autonómico non só para o transporte por estrada e a estación de autobuses, que parece un pouco ridículo que nos orzamentos da Xunta aparecen 100.000 euros para a estación intermodal no estado en que se atopa a actual estación de autobuses ou cando o transporte público de saída da cidade cara a cidade da Coruña está nesa situación de precariedade. E compromiso tamén da administración autonómica para reclamarlle a transferencia das competencias ferroviarias internas para poder crear un tren de proximidade que nos conecte cos concellos da nosa comarca a través da xestión propia. E iso é un dos acordos que se ten adoptado no Pleno Municipal do Concello de Ferrol, é un dos acordos que se ten adoptado no Parlamento Galego e diante do cal a Xunta de Galiza aínda non ten feito nada. Por tanto, ten que haber avances e para iso as administracións implicadas teñen que comprometerse con esta demanda. Para finalizar este espacio abierto, se nos acaba ya el tiempo, pero podemos decir que con este inicio de 2026 van a empezar a haber movimientos políticos, 2027 elecciones municipales, va a empezar a haber movimiento y se ve ya, aún queda tiempo, pero se volverá a estar ahí presente a la cabeza del Bloque Nacionalista Galego de Ferrol. Bueno, eu creo que de aquí a 2027 queda algo máis de un ano, Bueno, pero sabemos que el movimiento va a empezar ya. Sí, a ver, eu tampouco vou negar que durante estes meses e durante este período que queda até ese ano 2027, pois é lóxico e é normal que todas as organizacións políticas empecen a preparar esas eleccións. No Bloque Nacionalista Galego ímolo facer, imos desenvolver ese proceso, temos o compromiso de ter clarificado cales son esas candidaturas no que as cidades a finais do mes de xullo e con ese objetivo empezaremos a traballar. ¿Le gustaría seguir al frente? Bueno, eu creo que é unha decisión colectiva que terá que tomar o Bloque Nacionalista no seu conxunto. Estou moi orgulloso do traballo que temos feito ao longo de todos estes anos e creo firmemente que, por unha parte, o Bloque Nacionalista Galego nas próximas eleccións municipais vai a ter un incremento de apoio electoral sustancial e creo que, sinceramente, a alternativa que ten esta cidade é o Bloque Nacionalista Galego e creo que a experiencia de levar estes anos en política creo que xustifica a afirmación que estou a facer. Iván Rivas, muchas gracias por venir esta noche a Espacio Abierto. Me he quedado sin saber si tiene las ganas de continuar al frente. Tendremos que esperar entonces, como dice, al mes de verano, junio o julio, para saberlo.
Gracias, como siempre, por venir y estar esta noche aquí. Grazas a vos por convidarme unha vez máis. Y gracias también a todos ustedes por estar ahí al otro lado. Antes de finalizar, recordarles, nos pueden seguir a través de nuestra página web, en las redes sociales, en nuestro canal a la carta de YouTube o en la Radio Metro FM, la 90.6. Que pasen una feliz noche.